Os socialistas da cidade convocaron esta mañá os medios para facer un balance da xestión do PP nos seus 3 anos de goberno e co obxectivo de plantexar propostas de futuro recollidas no manifesto a un ano das eleccións municipais. A rolda de prensa foi ofrecida polo voceiro do Grupo Municipal Socialista Vázquez Barquero e o secretario do PSDG-PSOE de Ourense Fernández Morgade. Vázquez Barquero referiuse de xeito reiterado ao goberno da cidade como o peor da historia de Ourense, cunha folla de ruta que ninguén coñece e cunha folla de servizos chea de incumprimentos e traicións. Así mesmo, sinalou que o alcalde Jesús Vázquez ten paralizada a cidade en comandita cos seus gobernos amigos, despois de bloquear a concreción de todos os proxectos proclamados polo goberno anterior e sendo incapaz de aprobar, tras 3 anos, uns novos orzamentos. Un goberno municipal do PP que, segundo os socialistas, lle pegou un cambiazo ao plan urbanístico aprobado inicialmente pola cidadanía para beneficiar as súas amizades perigosas. Un goberno municipal, o do Partido Popular, que estragou a magnífica política de bienestar social desenvolvida polos socialistas, a partires da exemplar xestión de Marca Martín. Política de benestar social sustituída teimudamente pola fraudulenta actuación de dona Sofía Godoy, que está a levar un ano sí e outro tamén a retrasos e impagos crónicos aos colectivos sociais. O secretario xeral do PSDG-PSOE apuntou que os anos de desgoberno do PP na cidade de Ourense conlevaron a que esta se atope completamente abandonada e procedeu a expoñer unha serie de medidas coas que o PSOE pretende ser o goberno do cambio e da modernización. Estamos tamén a un ano das próximas eleccións municipais, en principio previstas po 26 de maio do ano 2019. E o Partido Socialista quere, por iso, manifestar un especial recoñecemento cara ao papel dos concellos españois nestes anos pola súa participación activa na construción da nosa democracia, no desenvolvemento constitucional, no progreso económico e na modernización da xestión pública. Así mesmo, os socialistas sinalaron que a moción de censura ao alcalde anunciada por Jácome non está na axenda política do grupo. Se Jácome sigue na súa intención de presentar unha moción de censura, esta executiva volverá a reunirse e volverá a tomar a decisión que corresponda nese momento, pero actualmente a decisión que está tomada é dicir que non a unha moción de censura. O secretario local do PSOE, José Ramón Fernández Morgade, confirmou a existencia dunha reunión de Jácome con membros socialistas, porque eles escoitan a todo o mundo, pero reiterou que xa lle dixeron que non 2 veces.